Entre Ríos, o Río Limia por abaixo, o emisario de Antela por arriba, e unha foto aérea do ano 55-56, de acordo, e que amosa a situación antes dos procesos de desecación de Antela, canalización de ríos e concentración parcelaria, ¿no? E polo outro lado, temos a mesma imaxe cunha foto do ano 2010, de acordo? A canle de Antela completamente rectificada e canalizada, o río Limia tamén completamente canalizado, desaparecendo os meandros e os bancos de area que había nos seus noiros, e pois todas as explotacións de áridos, que é onde nos atopamos agora. En vermello están marcados unha serie de predios que son do Banco de Terras de Galicia, xestionados polo Agadez, e son predios que ten alugada a Sociedade Galega de Historia Natural, coa sección Antela, e que algúns de vos, dos aquí presentes, sodes padriños e madriñas. Entón, están seleccionados pola súa importancia e situación a carón das areeiras, en elas estánse a desenvolver pois, distintos proxectos de restauración, que son os que vos estamos ensinando nesta celebración do Día Mundial dos Humidais.